festa, que ben! Que ben, poderemos facer aquí a festa, traigo parexa de baile. Que suerte, eu trouxen a música e de flipar! Pois agora que veñan os nosos invitados para ver o noso show. Que dis, Diantito, que dis? Diantito di que nos vayamos preparando. Ensayando. Eu estou mirando a música que imos poñer na festa. Ademais, falta máis xente pa festa. Ai, pois que veñan pronto, que eu quero bailar. Oh, Dez, caeron as caixas. Parece que venen máis invitados. Chegamos a tempo pa festa. Se puseron a música, Vou a bailar moito. E ya tamén. Hey, hola, ¿cómo estamos? Hola. Buenos días. Hola. ¿Qué tal? Buenos días. Que xa empezou a festa. Que eu traio aperitivo. Hola, señor, que me da miedo. Hola, señora, plátano. Hola, señora, que parece que me va a comer. Tanta xente. Pois entón, habrá que empezar a bailar.
guai! E eu cas ganas que teño de bailar. Pica, pica, será electrizante. Quen son eses? Se non están invitados. Tes razón, vou a ver se o recoñezo. Non vayas, non están invitados á festa. Son diferentes ca nós. Ah, sí, non son parecidos a nós. No. Que non, que se vayan. Que non queremos gente diferente. Fuera, fuera. Fuera, fuera. Son diferentes a nós, veña, fora, fora, fora. Fora, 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 Pero nós queremos vir á festa, somos como vos. Pero por que? Eu tamén podía facer festa ca miña campana, que eu sou un buei moi bo. Pero por que non podemos estar na festa con vos? É que sodes diferentes a nós. Sí, sodes diferentes. Moito. Non nos gusta xente diferente. Queremos estar xuntos nós. Eso, fora, fora. Queremos que vos marchedes, non nos gusta xente diferente. É fora. Pero nós temos dereito a estar con vos. Nós non somos tan diferentes de vos. Aquí, por exemplo, hai moita xente. Unha bailarina, un celta, un indio, un rapero. Non vendría nada mal un mamífero. A ver, deixadesnos. Nós, ainda que parezcamos unhas fieras, somos boa xente. Non nos imos facer nada, só queremos pasar un bo rato. Por que non podemos estar na festa? Ademais, eu bailo moi ben. Deben baila. A verdade é que diferentes somos todos. Somos diferentes, estamos xuntos. A verdade é que somos todos diferentes. Por exemplo, a min gusta o chocolate e a ela non. Pois se todos somos diferentes, estamos xuntos, que importa? O mellor é a diversidade. A min gustame que seamos todos diferentes. Sí, o sea, más variedad. Entonces xa está, vamos á festa. Ven, ven. A festa rematou, é hora de irse ao noso mundo.